Co avance da brotación comezan os primeiros riscos de ataques aos viñedos. As altas temperaturas e as precipitacións son o clima perfecto para que xeren os fungos. De feito, aqueles viñedos que brotaron antes xa sofren as consecuencias das choivas de marzo. Entón están aparecendo algunhas folliñas basais, digamos, na primeira e na segunda folla do brote, dos brotes máis grandes están aparecendo algunhas folliñas con mildio. Non é moito, pero bueno, é un toque de atención que temos que andar con ollo. Este primeiro ataque de mildio non é perigoso, pero para evitar que vaya máis é importante adiantarse as choivas para aplicar os tratamentos. Sería adiantarnos ás próximas choivas para evitar que estes ciclos de infección que poidan estar abertos que vayan a máis. Dende as adegas tamén piden responsabilidade aos viticultores á hora de aplicar os tratamentos. Tendo en conta que os viñedos teñen poucas follas, recomendan aplicar os tratamentos con boquillas antideriva. O máis sostenibles posibles é a día de hoxe, con brotes tan pequeniños, temos que intentar, ou nós polo menos estámoslo facendo, estamos intentando tratar con boquillas antideriva, que o que fan evitan esas nubes de produtos que se están utilizando. Ao lado das casas hai que intentar utilizar, se pode, utilizar a pistola para evitar digamos, que o produto salga da túa parcela. E, bueno, boquillas antideriva, con pistola ao lado das casas e dos pozos. Outro risco que aparece nesta época son as couzas. Para elo, e seguindo a filosofía de reducir en fitosanitarios, as cooperativas aplican a confusión sexual. Estos son feromonas de forma natural, que o que se fan isto desprende unha feromona con calor. Entonces, digamos, as polillas que poida haber que solo influe na polilla, non influe en ningún organismo máis vivo que hai. Entonces, o que fai é confundir aos machos para evitar que encontren as femias e evitar, digamos, novas xeracións da polilla. A confusión sexual só é efectiva nos terreos de máis de 2 hectáreas. Por iso, dende Martín Codas fan un chamamento aos pequenos viticultores para que se alíen entre eles e apliquen este método. Mira, se colocamos as feromonas todos, pois evitamos ter que utilizar insecticidas. Ti non tes 2 hectáreas, ti tampouco, pero entre todos facemos as 2 hectáreas. Entonces, a boa veciñanza, digamos, e o falar de uns con outros é o que estamos facendo, aumentando o tema de superficie para confusión sexual, e unha das vantaxes moi grandes é evitar utilizar insecticidas para a polilla. Dende Martín Codas tamén aconsellan aos viticultores vixiar moito os viñedos para previr o mildio, xa que é a gran ameaza das futuras colleitas.